Galicia, como país... Formoso aludiu hoxe a que Galicia verá aumentado nun 24% máis de asignación nos orzamentos do Estado para o vindeiro ano para o reforzo da atención primaria. Por iso demanda a Xunta que aproveite este incremento e invista ela máis tamén en atención primaria. Tamén lle pide a Rueda que suba ata un 8,5% o complemento das pensións non contributivas, como tamén o fai o Goberno Central. Temos que aproveitar para poñerlle deberes á Xunta de Galicia. As nosas peticións son claras a Alfonso Rueda. Por unha parte, que aproveite esta maior asignación de un 24% nos orzamentos para que nos orzamentos da Xunta de Galicia se reflexen dous compromisos coa sociedade galega. Por unha parte, adicar ese mesmo porcentaxe de 24% a reforzar o sistema de atención primaria en Galicia. E por outra parte, o segundo compromiso que lle pedimos a Alfonso Rueda que se concrete nos orzamentos da Xunta de Galicia para 2023 é no ámbito da protección dos que máis recursos necesitan, dos que menos teñen e que máis dificultades observan na superación desta crisis da inflación, non? Estamos a falar de que reclamamos a Alfonso Rueda que aumente o suplemento nas pensións non contributivas no mesmo porcentaxe que fai o Estado, o 8,5%. Acaba de anunciar estes días que valoran aumentar un 5%, pero ese 5% non acada o 8,5%, que sí que en principio cubriría a alza dos prezos na súa inmensa maioría e se temos en conta a inflación subyacente que tamén afecta evidentemente ás familias galegas.